Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 109. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada, 11 galego número 109. Que tal? Como estades? Grazas por acompañarnos un luns máis. Ademais levábamos varios luns nos que se non é unha cousa e outra. Partido luns do fútbol profesional porque Tebas é así de agradable e majo e sempre se porta super ben cos equipos galegos. Ademais en tema horarios e así, nunca hai ningún problema con el. Se non borrascas que impiden que se dispute a xornada. Hoxe tampouco pode estar aquí connosco Antón Vieites porque vai presentar o TFG mañá en Madrid. Así que nos comentarios de YouTube ou se vedes isto en directo podedes enviarlle sorte tamén a Antón Vieites, que non pode acompañarnos esta noite, pero sí que estivo por suposto axudando no guión e na planificación de todos os contidos que ides ver neste 11 galego número 109. E comezamos falando por suposto do mellor gimnasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo, cos mellores profesionais para axudarvos nos vosos obxectivos, a nivel físico, xa sexa para rendemento deportivo a alto nivel, que tamén hai moita xente que xa comentamos moitas veces vai ali pois a prepararse para unha competición ou para algo de alto rendemento, ou simplemente para ir ali, como imos a gran maioría, a contar uns contos, a pasar un bo anaco, a suar un pouco, que dis que é moi saudable. Así que o mellor sitio do mundo recomendado por Fica coa bola, Avenida Lugo 6 baixo en Pontevedra, o mellor gimnasio do mundo. Toca xogador Exalta da xornada. E o noso xogador Exalta deste 11 galego número 109, como xa pasou a semana pasada, pois ven un pouco da man de Fica coa bola, porque é un vello coñecido. Estivemos nunha sección do contraataque, que temos todos os xoves na Radio Galega falando con el logo de sair campeón alá polos Estados Unidos. Por aquel entón era lateral, ou iso dicía el, lateral esquerdo, volveu a Galicia e agora resulta que xoga de dianteiro, que é o Pichichi da terceira, xogando como dianteiro, como referencia nun Silva, que esta fin de semana goleou 0-3 o Gran Peña en Barreiro, con 2 tantos do noso protagonista de Cerceda para o mundo, Rodri Parafita. Que tal? Moi boas noites. Foi así a cousa máis ou menos, non? Marchaxe aos Estados Unidos, volveche e agora estás marcando goles. Non sei se ti mesmo agardabas todo isto. Marchei de lateral, estuve alá de central e agora viñen e volvo a ser delantero. Pero o certo é que se nesa conversa que tivemos na Radio Galega chegamos a dicir a 10 de febreiro vai estar Rodri Parafita de Pichichi da terceira. Eu creo que ti non agardas iso. No, nin a 10 de febreiro, nin ahora mesmo. Non creo, a ver, ahora mesmo non creo que sexa realista tampouco para o final de liga, porque hai delanteros espectaculares nesta categoría. Eu estou empezando, adaptándome como a quen di, así que nada, mentras poida seguir marcando e axudando o equipo, que menos. Perfil baixo, aquí humildad non gusta, hai que ir a polos 20 goles. Agora xa que estás aí, a Dani Rosas nin auga, hai que ir a polos 20 goles. No, ainda outro día o felicitei tamén, é un espectacular xogador. Estuvo a punto de meter un ou dous por ali, tuve a sorte que tuve que meter un penalti, despois metín ali outro que me quedou na área, pero bueno, é complicado, ao final non me vou marcar nin meta de goles, nin 20, nin 25, nin a ver se chego aos 14, ou agora creo que levo 13, así que a ver se chego aos 14. O que sí, un pouco injusto Fica coa bola. Primeira aparición no 11 galego, tiveches que marcar 13 goles nos últimos 13 partidos. Iso é derrubar a porta, é dicir, non hai máis preguntas, señoría. Sí, a ver, creo que me contestaste un día que me pediste perdón por Instagram e dixeste perdón por non entrar tal, que non me acordo contra quen foi dos primeiros que levaban marcado, e xa non pasa nada, xa ao mellor, ainda vos dixen eu que ao mellor non marcaba máis. Seguí marcando, non me metíades, pero bueno,
ao final da jornada 16 ou 17, non sei cantas levamos, pois mira. Aquí está Rodri para a fita, que tamén yo debíamos, claro que sí. Bueno, imos ver un pouco os goles, non? Digamos que dos 13 pode que os desta fin de semana non foran os mellores, non? Porque houve por aí algún gol de bella factura. Os desta fin de semana non tanto, non? Estos non, foi, bueno, un penalti que estou vendo aquí ahora na pantalla, despois foi un pase de Leto que me deixou solo aí nunha contra o porteiro, que casi cae o carro, pobriño. eh, e despois, sí, aí eu pensei que iba fora, que aí non se ve creo que no vídeo, pero bateu sí que no poste. Teño que empezar a aprender a celebrar goles, eso tamén. Non sei, pero bueno. Pero basta acostumando, xa son 13, quero dicir, non hai que empezar a marcar esta fin de semana. O certo é que, claro, dicíalo ti, antes de marchar aos Estados Unidos, non sei cantas táboas tiñas ti, por exemplo, nese desmarque do segundo gol desta fin de semana. Ao final iso é algo que se vai collendo tamén, e cando posa unha persoa que está máis acostumada pois a bascular ou a facer certos movementos máis a nivel defensivo, despois atacar espazos como nese gol é algo que se vai collendo tamén. Sí, pero eu ainda falo con Iván, con Mister ou cos compañeiros, eu estou ali, pero eu non sei o que fago. Non sei o que fago, a mí caime, teño suerte, estas últimas semanas estou enchufando e así. Pero bueno, sí que é verdad que ahora co entrenador estame enseñando a ser delantero que falta me fai. Sí que é verdade que, a ver, non sei se lle pode chamar talento ou estar aí e metelas, pero bueno, ahora quéreme formar, enseñarme, facer de mestre para darlle máis ao equipo, lo falamos hoxe en 3 cuartos, poder darlle máis continuidade no xogo e a verdade é que sería increíble, é unha posición que desde Benjamín creo que non xogo delantero, a entrenadora Michi Leal, que xogou no Silva, así que a Manu Mosquera, que entrenou no Extremadura, que eran os únicos que me poñían de entrenador, que despois foi un poder por aí xa era lateral. Esas foron as miñas últimas. Despois sí que foi un extremo, pero bueno, delantero, centro, gústame, non me gusta. Non me gusta levar patadas nin por detrás, nin ver o fútbol de espaldas, pero bueno, é acostumbrarse e mentras marque goles, pois todo vai ben. Con 26 anos non é tarde para aprender, iso tamén é certo, quero dicir, ao final no fútbol hai moitas evolucións e incluso algunhas hasta certo punto como coido que neste caso algo extravagantes, porque claro, de un lateral esquerdo a un dianteiro centro hai moitísima diferencia, pero sí, o que sí, non sei, claro, como xurde todo isto, porque eu entendo que xurdiu todo isto, pero a tío Silva cando chama para asinar a Rodri para a fita, entendo que asina un lateral esquerdo, quero dicir, non sei que pasou dende aquí, como é esa primeira conversa con Iván de hoxe vai xogar de referencia ou que pasou. Non sei se está ben desto, pero é gracioso porque eu xa lle comentei en pretemporada e xinlle, ao final vou acabar de delantero tal, porque no Payosaco as últimas jornadas con Diego de Mister tamén acabei entre extremo e delantero, que marquei creo que foron 4 goles en 10 jornadas tamén o ano pasado. E Iván e a Marcos o segundo dixeronlle, vou acabar de delantero tal, e eu a verdade que estaba de coña tal, e eles dicían, ti estás loco, ti non vales para eso tal. E despois foi que levábamos unha racha moi boa, creo que non sei se 5 ou 6 victorias ao principio, que, bueno, de locos aí. Despois perdemos todos os partidos. A partir de aí creo que estuvemos 2 meses sin gañar. Non digo nada, pero foi un pouco gafe fica coa bola, porque pasou Rodri por aquí e dende esa empezou o Silva a ir para baixo. Esperemos, cruzo os dedos xa antes de nada, para que polo menos aos 14 cheguemos, vale? Ojalá. Sí, nada, os partidos que iban mal, íbamos 1-0 perdendo, 2-0, a mí xa me gustaba acabar arriba, de delantero. Houve 3 partidos, ahora mesmo non sei, creo que xa me pillas, xa non sei nin contra quen marquei aí marquei 5 goles en 3 partidos. O primeiro coido que foi co Barbadás, foi cando destapas aí o tarro, se non me trabuco. O Barbadás marquei 2, a Londra, non sei, marquei aí un par deles. Despois contra o Villalbés acórdome de, non sabía nada durante a semana, adestraba normal, e cheguei o sábado, vim aí na delantera e pai que fun que ese partido creo que marquei no minuto 5 outro.
Curioso tamén. Tremendo. Lémbrame un pouco a historia de Samu Rodríguez cando estivemos con el no 11C en ese partido que marca un hat-trick xogando de extremo, que non xogara de extremo en toda a súa vida. E claro, cando pon a aliñación Antón Permuy, mira para Casas, vese no extremo e como que lle dá risa. Entendo que as primeiras veces para ti tamén era como un pouco esa coña que tiñas no Paio Saco e no Silva cando chegas, pois ao final fixo realidade tamén. A ver, coña non sei se foi, pero os 2, 3 primeiros partidos de delantero foron os peores da miña vida. Corrín tanto na miña vida e desde eso sí que aprendín a andar tamén un pouquiño polo campo e a facer o xogo delantero, porque quería chegar a todo, defender todo, era inviable, Dosificar esforzos tamén, claro. chegaba ao minuto 60 e non podía nin calma, non podía calma e desde eso sí que, bueno, aí sí que empezamos a traballar máis con Iván e con Marcos e aprender a xogar de delantero, porque bueno, se vou marcando que ao final o que ten que facer un delantero e me están saindo as cousas, pois aprender que cansaba, mellor hai un delantero bo aí. Por suposto, por suposto. A oportunidade non podes perdela. Incluso xa falando pro futuro, a nivel de poder venderte a ti mesmo como, mira, podo xogar lateral esquerdo, teño esta opción tamén que, aínda que xa pos minutos finais, quero dicir, que iso engade moita riqueza a ti como xogador. Preguntaba Jatalín polo chat, pregúntalle que impresión tivo cando saiu Antón de Vicente ao campo, e tamén dicía por aquí Juli García 10 MVP. Pois é curioso, porque con Antón cheguei ali e tal, non sei, que me preguntou tal, dixeme, te llevar muchos goles, tal, e eu, non, levo porque tiro, tal, e dixame, vas ter que ir parando, tal, dixen eu, bueno, a ver, sí, pero tuvemos ali unha conversa uns minutiños, ali, cando saliu. Falabas ti da xeira do equipo, o certo é que grandísimo inicio, despois esa xeira algo máis irregular, pero agora 5 partidos sen perder, 3 triunfos e 2 empates. Bueno, a cosa é que agora mellorou o equipo tamén. Non sei se o nivel dese grandísimo inicio, pero polo menos sí de sacar resultados. Sí, a ver, é verdade que eu creo que o Silva sempre foi un equipo de altos e baixos, desde que levo, creo que 5 ou 6 anos aí é unha das penas, porque ao final se sempre estamos nun nivel notable, sí que podemos acabar entre eses 9, 8 primeiros equipos, pero, bueno, ao final somos un equipo con un presuposto baixo, moi baixo, non sei se somos máis baixo da categoría, e xa é que estamos aí ahora mesmo en novenos, décimos, e bueno, a ver, ojalá non pasemos apuros para salvar o que é a categoría. Que está moi caro últimamente, creo. Imos ver a clasificación precisamente, falábamolo, non? Ese boísimo inicio, logo unha xeira algo máis irregular, agora outra vez pois nesa novena posición a 5 puntos do playoff. Claro, é o que distí, non sei, licenza para soñar na Catedral do Fútbol Galego ou porque tamén é certo que se vemos o exemplo do ano pasado, houbo moitos treitos nos que o Silva estivo aí preto desas posicións de playoff e o final da tempada foi bastante complicado, entón non sei como está o vestiario nese aspecto, que xa sei que preguntar por isto é o clásico, non? O mítico, a partido de partido, pero non sei dentro do vestiario como vedes ese distancia co playoff. Playoff creo que non se falou nada, e se falou debe ser de broma, porque non, para nada. Pero para de broma nada. Como teu de dianteiro ou de broma de verdade? No, de broma de verdade. No, porque máis que nada, acórdome na primeira volta que a partir deste partido do Estradense, que creo que empatamos alá na Estrada, fomos para baixo, estás 3-4 partidos sin ganar, e mira, estou vendo aí un Viveiro con grandes xogadores, un Somozas con xogadorazos, un Gran Peña, mira o Arteixo, que o Arteixo é un equipazo que o ano pasado creo que acabou entre os 5 primeiros, non? Non, estivo a piques, pero non, acaba meténdose a Sarriana despois, pero sí, vamos, que estivo ata o final cunha xeira tremenda Orteixo. Son equipos que van pelear e van sacar moitísimos puntos agora nos últimos partidos, así que temos que apretar co que temos xente tocada, por desgracia, que agora veñen as lesións, non somos unha plantilla moi amplia, así que apretar é o que queda, con grandes xogadores, que por certo que eso sí que é verdade, que no Silva é unha das cousas que me sorprendeu, o nivel dos chavales, o man e sobre todo como equipo, creo que individualmente hai un equipazo que a xente creo que non quere reconocer e mirando línea por línea, creo que están no top desta categoría.
Mira, anda polo chat aí un tal Lamas, non sei se sabes quen é, creo que, bueno, non xoga mal o fútbol, o seu Instagram a mí molame moito, é un tipo, non sei, a min É bon modelo tamén, eu non? tomaría unha caña con Lamas, a verdade que sí, eu tomaría unha caña con Lamas. Dixo que pro Silva eras o seu Roberto Carlos particular e que non fixéramos un pouco de gafe porque tes que marcar goles ata salvar o Silva. Pero claro, agora vendo isto, igual é ata metelos en playoff. Eu insisto polo mesmo lado. Eu xa dixen, hasta salvar a Silva e despois paro. Despois xa está, po ano seguimos. Pero, no, a ver, é sorte tamén. Sí que é verdade que estou nun equipo que generamos moitas ocasións, metemos sempre aí na área, con estar aí, mira Lamas, por exemplo, Lamas é un xogador, outro día tuvo unha que a fallou por ser moi malo, que non sei que fixo, vino así a fin tentou facer unha chilena que non sei que fixo, pero sí que temos moitas ocasións porque nós intentamos que o balón sempre este dentro da área, que eu creo que é o sitio onde se fan os goles. Por moito que este o balón fora nas bandas, nada. O balón ten que estar na área, que ou lle dá un defensa ou lle dá un delantero, que neste caso estou dando máis veces, así que está indo na dentro. Especialmente tamén na grela, non? É algo que nos ten acostumado a Silva tamén nas últimas tempadas en xeral, que o certo é que incluso os saques de banda de Brais Lema ou unha falta lateral, aí sempre hai moito perigo e tamén entendo que un recurso que nunha categoría tan igualada e no que os duelos son tan importantes, pois o Silva aí saca moitos puntos de moitos partidos. Sí, a ver, sí que é verdade que, bueno, temos a Brais, que creo que é a súa xogada estrella, o saque de banda, así que, pero bueno, é un crack. Pero é a xogada estrela, pero por moito que saibas o que vai facer, que é colgar a área, é difícil de defender, ese é o problema, que se apeitea alguén ou se algún rexeite acaba dentro. Da igual, Brais é un dos xogadores creo que máis infravalorados desta categoría. Para min creo que é un lateral top. Se mantese o seu nivel desde cando empezou nos juveniles do Dé, porque eu acordo que era un fenómeno, seguramente estaría en categorías máis arriba, pero bueno, sí que ahora a banda da grela creo que tomou Armand de Brais. Pero bueno, a ver, eu creo que levamos unha evolución desde que estuvo Bardanca hasta que con Iván, cambiando perfiles de xogadores. Ahora non é ese Silva de xogadores de 1,90 m, temos chavales con un pé, mira Carro, Leto, Melo. Digamos que mestura un pouco as dúas cousas, non? O sea, ten ese recurso do balón parado ou do xogo máis directo, pero con xogadores, como ti dis, de máis pé. O sea, eso creo que tamén é moi positivo, porque ao final o traballo de Bardanca no Silva ninguén yo nega, foi espectacular, pero tamén é certo que ter esa variedade de recursos é moi importante. Sí, por suposto, creo que cada día estamos metendo máis. Xa podes ver, bueno, non sei se miraches a edad media da nosa plantilla, sacando aos veteranos, a Antonia, Fiuza, Joao, despois creo que máis vellos somos Lema, máis eu, e os chavales que veñen apretando desde abaixo, como Melo, Ogando, Montero, que foi unha sorpresa para min, o Leto, que é un fenómeno, chavales de 19, 20 anos competindo en terceira como están facendo, é unha delicia, que son chavales que seguro que non teñen techo nesta categoría e en outras seguramente. É que o que decir que para os rapaces novos tamén un moi bo escaparate, non? O Silva e xogar na grela, un Silva que leva unha morea de anos na terceira. Apuntou por aquí Antón no guión que lle chamaba a atención a rotación na portería, que xogou Carlos tamén en Barreiro, de feito vin que subir aí Instagram unha boa parada que fai, non o está facendo mal, pero sí que lle chamaba a atención esa rotación na portería. Sí, a ver, ao principio xogou un partido Carlos, despois estuvo Christopher que se lesionou dun dedo, creo que rompeu un dedo, levaba moito tempo de baixa, despois creo que veu Bugui, que imos pedir? Temos 3 porteirazos, se lesionan os 3, pois igual me pois eu. Pero que faltaba xa. Temos 3 porteirazos, son os cracks. Cada un ten a súa cabeza, as súas mans, un é mellor dos pés, outro ca mans, outro co que sea, pero a verdade é que nos sentimos seguros con todos. É unha delicia, sobre todo para a defensa.
os que son defensas, que agora non que ti xa non, xa lavas as mans. Por certo, que mañá tamén pasas consulta cos amigos de Non Vale Furar. Isto xa parece un pouco el hormiguero la revuelta a nivel fútbol galego. Teño un reto para ti, porque ao mellor eles non escoitan esta entrevista, así que teño un reto para ti, que é que mañá menciones a palabra Christopoulos. Ali van a entender, Christopoulos, ali van a entender, ti faime caso a mí. Se non miran isto pode quedar algo moi gracioso e que despois aproveitemos para redes sociais. A ver, imos falar un pouco tamén de Estados Unidos, comentábamolo antes, non? Campeón, xogando ali como Sanxos. De feito, cando foi aquela entrevista na Radio Galega, despois estivemos aí un pouco pendente dándolle a F5 no draft da MLS, porque, bueno, tiveche opcións aí, non sei se relativas ou non, pero algunha opción houbo de acabar na MLS. Sí, a ver, entre comillas, eu a verdade é que ali fixo un ano increíble, bueno, ali xoguei de central, non sei como, pero xoguei de central, xogábamos con unha línea de tres no meu equipo, que sí que a verdade que, bueno, tiñamos un equipazo con xente que ahora mesmo están en segunda ref aquí en España, hai un chico que está ali tamén na MLS, Braudilio Rodríguez, que era un crack, que viñera do Borussia, bueno, había xogadorazos, nivel increíble. E surgiume, bueno, eu ali fui nombrado o mellor xogador de Estados Unidos das miñas ligas, mellor defensa. Surgiume cando viñen para España, acórdome que viñera un miércoles ou un martes, dali a un ou 2 días chamárame o entrenador que, bueno, que tiña que volver para Estados Unidos, que tiña que ir ao draft de MLS, o Super Adidas Draft desto. Dixenlle que non iba a pagar $2,000 por un avión. Así que nada, vino na tele, eu sí que é verdad que, bueno, antes deso eu falei con dous equipos dali da MLS, que aquí é un poquinho diferente, ali é diferente, chamantes, vas ao draft, hai unha lista de 300 xogadores ou 200, e hai algúns equipos, bueno, que te chaman para tantearte, conocerte, saber como é a tua personalidade. Nada, houve dous equipiños que me comentaron a posibilidade de que se non podían elixir a outros, bueno, me iban a elixir a min para ir. Claro, ilusiones, estás aí 3-4 días ilusionado, pensando que va a ser profesional, despois nada, o sábado acórdome que fora toda a noite, estuvera vendo eso, non salín elixido, pero bueno, foi unha experiencia increíble, despois tuve unha oportunidade de ir para ali, xogar na segunda división, para é moi complicado sendo estranxeiro, sin ter os papeles é prácticamente imposible. Bueno, eu ainda estaba tamén algo asesorado e axudaba un pouquiño o Santi Moar, un chico que estaba ali, que ainda tuvo que vir para aquí porque ali tampouco atopou o equipo, ainda estuvo a prova bueno, iba a estar fichado no Silva, que agora foi para Italia, creo. E non se dou, e xa foi cando veñen aquí e fichei no Paio Saco. É certo que ese final de tempada co Paio Saco tivo que ser complicado, non? Porque digamos de ter na man ese o mellor ser profesional a que despois a tempada co Paio Saco pois remata como remata, pero bueno, xa daquela, como ti dicías, tamén marcache goles. Eu lembro un partido, por exemplo, en Semana Santa contra Sarriana, que acabades perdendo aquel partido, no que xa tiñas un pouco volveche o fútbol galego pola porta grande, uns encontronados ali con Arona Sané, volvendo aí o picantito tamén da Porta Santa, volviche con ganas de decir, aquí está Rodri para a fita. Sí, solo me faltaba falar en inglés. No, pero sí, a ver, sempre me gustou aquí é diferente o fútbol, vívese moito máis, sobre todo en Paio Saco, que é un sitio que mete moitísima xente ali no campo, que sempre estarei agradecido, foi increíble. Foi unha pena non salvarse, que creo que descendemos con 42, 43 puntos, creo que foi unha locura, e facendo partidazos. Ganamos alá en Arzúa, despois viñamos aquí tamén e ganamos a Pontevedra, creo que fora, pero bueno, foi unha pena máis que nada pola estrutura que se estaba creando ali. Había xogadorazos, este ano creo que renovaron todos, a ver se poden ir para arriba, pero bueno, sí que foi unha boa experiencia, aquí ao lado da casa, ademais. E xa por ir rematando, as dúas últimas, e o chat non ten por aí algunha pregunta máis para Rodri para fita, dicíamolo antes, 26 anos, coido xa que bastante arraigado na zona da Coruña, ou polo menos todos os teus equipos foron por esa zona, pero non sei se a día de hoxe ven outra vez Estados Unidos a facer unha chamada fas as maletas ou non. Se solucionan eses temas burocráticos, por exemplo, dos papéis, irías para ali? A ver, non sei, é complicado,
tampouco lle di moita Mira, volta. mira que agora igual te fichan como dianteiro, Tamén pode ser, pero non lle di moitas voltas. Ao final, o que teña que vir, virá. Sí que a verdade que agora estou, bueno, moi a gusto por aquí pola casa. Teño un empleo super guai, estou contento no Silva aquí a 20 minutos. Pero bueno, non sei, sabe Dios. Ao mellor acabo traballando en China, preguntaron un día e dixen, mira, ao mellor vou para China a traballar. Non sei que farei tampouco. Eu sei que no Silva estou contentísimo, na casa tamén, que estou increíble. Teño, por certo, acabáseme de ocorrer, teño un tirón de orellas para a xente do Silva, que boto de menos o de Llorado de Juan Magán, que xa nunca subides o vídeo da canción e eu era o que máis me gustaba de cando gañaba o Silva. Falarei ali con Checho. Falarei con Checho que poñe eso a andar, con Lema tamén, que é o capitán, que non fai nada. Bueno, pois a clásica, porque, claro, dicíalo ti agora, o emprego, coñecer un chisquiño máis a Rodri Parafita lonxe do fútbol, a que se dedica Rodri Parafita? Sí, nada, a ver, aquí agora estou nunha externa dunha gran empresa que hai aí en Arteixo, gestionando aí de project manager desa empresa, así que nada, dedícome a eso, despois a ir a adestrar en moi básico, ir ao gimnasio, que é outro hobby meu, e ir a adestrar ali O gimnasio exalta, por certo, o gimnasio exalta, claro que sí. Dicía por aquí Marcos, para reforzar o inglés non viña mal volver, e tamén Lamas, antes de que marche que ensine a mascota. Mira, non era mala tamén. A cadela, non? Sí, sí, creo que está ali que a miña moto. Se a queren ver vou por ela, pero... Ah, home. Non, se non está mal non hai problema, deixémola tranquila, que Creo que queren todos un ahora. Cadeliña ahora estou marcando, así que... Claro, a ver se vai ser a cadela. A ver se vai ser a cadela. Foi, Rodri, 1 millón que estiveras aquí connosco neste 11 Galego 109. A mellor das sortes pro Silva, que tedes un vestiario moi top, moi san. Así que nada, a seguir gozando a terceira, a seguir vivindo vos partidos e a mellor das sortes, vale? Pois moitas gracias, e nada, un saludo aí aos compañeiros que deben estar por aí mirando, que a ver que non me rompan a cabeza mañá. Mañá ainda te queda de non vale furar, o sea, tes vacile para un par de semanas como mínimo. A meus pais, que non sei se están vendo, a miña parexa, que tamén creo que me está aí vacilando desde a sala, a miña cadeliña, e nada, moitísimas gracias a vos. Graciña, Rodri. Aí ven. Xa ven aquí. A ver. Ai, por favor. É o do meme este de... Que bonito. Como se chama? Simba. Zelda. Zelda. Sí, señor. Preciosa. O primeiro can nun 11 galego. Que ilusión. Abrindo fronteiras. Un placer, tío. Que teña un. Zelda, aí está, Lamas, celebrando que estivera Zelda neste 11. 1 millón, Rodri, unha aperta forte, tío. Vamos, hasta logo, chao. Sí, señor, que fenómeno, Rodri Parafita, e grazas tamén a boa xente do Silva por acompañarnos nesta conversa. Temos gimnasio e agora temos que ir cos ovos da boa. Claro que sí, cos máis ricos, cos camperos, cos das galiñas mellor e máis coidadas, mellor e máis alimentadas en liberdade. Por iso son da boa, porque os caseiros son os mellores. Os irmáns Casal de Melide pro mundo enteiro. No Carrefour no día toca o bazo da xornada. E o noso protagonista do bazo da xornada marcou 2 caracois na vitoria da SD Compostela e o bazo non só polos goles, senón pola xeira que racha, porque o Compos precisaba gañar polo civil ou polo criminal para rachar cunha xeira de 6 partidos sen gañar e afastarse así dos postos perigosos, dos postos de descenso da Segunda Federación. Non pode estar aquí connosco en directo, así que deixo-vos coa conversa co heroe onte no Vero Boquete, mítico e carismático a partes iguais, fala Hugo Matos. Hugo Matos, que tal? Moi boas noites. Hola, boas noites. Bueno, antes de nada, parabéns, non só polo partido e polos goles, senón porque vin por aí que o venres foi o teu aniversario, así que vai a maneira de festexar os 21 aniños.
Sí, a verdad que non me gusta cumplir anos, pero bueno, Síndrome un pouco de Peter Pan, non? O de cumprir anos, se non che gusta con 21. a partir das 8 xa. A primeira pregunta, bueno, isto é o bazo da xornada en Fica coa Bola. Non sei o teu plan nutricional se inclúe moitos ovos ou se eres dos que está moi pendente deste tipo de cousas, de canta cantidad de comida come, de ultraprocesados nada. Canto te cuidas a nivel nutricional? Teño un dietista que me puxo por un dietista e, bueno, como ao final o que me manda. Como debe ser, pero hai moito ovo ou non? Porque sempre que falamos con xogadores nos din que ovo ben, proteína ben. Sí, hai bastante proteína, depende de como queras tomar ti. Pero na casa xa teño moitos huevos, que os abuelos teñen galiñas. Sí, señor, eses son os mellores, os da casa sempre son os mellores. Claro. Seguindo un pouco coa brincadeira antes de meternos xa máis no partido, seguro que lembras aquela entrevista en Non Vale Furar, por suposto, por alusións a Fica coa Bola, que non fica na bola, como dixeras aquel día. Non sei se segues pensando que agoris temos que darlle un poquinho máis de bola ali no Sigüeiro. E xa me dixeron que outro día tamén fixo outro partidazo, faleille e preguntelle que tal había sido o partido, e díxome que moi bien. De feito, xeronme quedar un pase de locos, pero que non fora gol. Pero bueno, eu creo que sí. Creo que Goris, se non é este ano, é o que ven ou máis adiante, vai acabar xogando nesta categoría en que estou agora mesmo. Pero ao final, na carreira por entrar no 11 galego, entrache ti antes. Bueno, ahora tens que vacilarlo un pouco tamén. Nah, pero o fútbol é injusto, onde me entrei antes. Bueno, imos xa co tema compos. Despois da vitoria de onte, eran 6 xornadas sen gañar. Non sei se un pouco a sensación era máis de alivio ou de ledicia, porque, bueno, como ben dicíamos, eran 3 puntos moi importantes, así que non sei como estabades despois de gañar. Sí, era un pouco das dúas, ao final viñamos de xogar en Langreo, que fixéramos moi bo partido, xa dixen cada partido que ao final por erros puntuais nosos que temos que seguir mellorando neso, de momentos de desconexión, tanto atrás como arriba, porque ao final defendemos todos. Pues ao final escapaban hacernos nuestros partidos que teníamos entre comillas a veces controlados, e ao final cando estás aí abaixo e tens unha mala dinámica, pois todo negativo parece que é por dous. Entonces acabar con esa racha e ganar na casa, que levamos tempo sin ganar e todo, pois todo suma para estar super feliz. E que nesa dinámica non sei se notabas a veces certa ansiedade tamén un pouco do equipo, de quizáis demasiada presa, non? Tamén por querer sacar os 3 puntos xa en certos partidos. Home, sí, ao final temos un grupo de xogadores que mezclamos os veteranos cos xóvenes. Sí que é verdade que moitas veces vese que non saben as cousas, ti entrenas, cando non saben os resultados, pois hai un pouco de ansiedade, tanto dentro como moitas veces fora. Entón, ao final, canto antes rompes a mala racha, pois antes como que respiras, que ao final o fútbol non deixan de ser dinámicas. Por eso os xogadores queríamos romperla canto antes. De feito, sobre esa ansiedade non só dentro, senón tamén fora, cando estivemos con Samu no 11 galego 100, falábamos moito da involucración da xente da cidade de Compostela co equipo. Evidentemente falábamos de que algo tamén resultadista, lóxicamente canto mellor vayan as cousas, máis xente se anima, pero sí que é certo que nesta xeira así de 6 partidos, esa xeira peor do Compos, li moita preocupación en redes sociais, moita preocupación da xente, xa non só polo deportivo, senón tamén a institucional. E a pregunta é se iso vos chega tamén, se iso tamén repercute no xogador, que ese ruxe que hai por fora tamén vos acaba incidindo a vos. A ver, eu creo que sería unha equivocación que os xogadores nos centráramos nesas cousas, porque xa o tema de xogo e tal xa temos, eu creo que bastante. Entonces eu entendo que moita xente se preocupe, que se os resultados van mal, porque ao final os aficionados queren que o club vaya o mellor posible, os xogadores tamén. E moitas veces cando tens unha seira de resultados que non son positivos, pois queiras ou non, sempre buscas culpables, a mellor están dentro, a mellor están fora, é o fácil, entre comillas, sabes, buscar un culpable, cando moitas veces simplemente son os resultados que o fútbol é así e son negativos. Por iso digo que ao final eu creo que como xogadores tens que intentar non mirar moito o que están sendo as redes sociales, nin po positivo nin po negativo. Bueno, onte era pavelas porque seguro que había moitas felicitacións. Imos xa un pouco a falar do partido e falar tamén de boas novas. Non sei se estreando ou non, pero onte... Que me caemos. Nada. Onte, xogando de posición de dianteiro centro, non sei cantas veces na túa carreira xogaches nesa posición, e sobre todo, como foi esa conversa con Antón Permuy, que era o que che pedía, porque o certo é que ti fixeche moito dano ás costas dos centrais, non? En vez de fixar como outro tipo de dianteiro, pois máis a balón ás costas.
Bueno, ao final na ida xa xoguei dianteiro alá en Marino, ganamos partido, fizemos moi bo partido e bueno, eu ao final adapto, me podes xogar de extremo, dianteiro, media punta. Ao final o que me pide o entrenador é o que intento facer. Ao final non son dianteiro ao uso de baixala, deixala de cara e ir a rematar, pero teño outras cualidades de ao mellor aparecer por fora, romper e así que podo facer o mellor que un dianteiro como que en día uso. Entonces nada, o que me insistía era que me quedara con os máximos logros posibles e despois en ataque pois intentar facer daño aos defensas ao espacio, que ao final Morcillo máis Orfila, que son dos centrales veteranos e así, pois o corpo a corpo é difícil ganalles, pero ao final cando un campo tan grande como San Lázaro, pois ir ao espacio é o que me pedían. E tamén incluso presionarlles un pouco na saída de balón, porque nun erro do Marino chega o teu primeiro gol, o terceiro do Compos, o cuarto é unha moi boa xogada combinativa, pero eu creo que ti, ademais dos dos goles, estabas un pouco coa espiña de que puideron ser 3 ou incluso 4, non? Estabas aí coa espiña do hat-trick. Sí, na primeira parte sácame, creo que foi o pé abaixo o porteiro deles, e despois na segunda, despois do gol, tuve unha acción antes de meter o segundo, un mao a mao que pensaba que estaba en principio fora de xogo, que non era fora de xogo, como que me fui indo ca zurda, non sei por que quixen ser Luka Modric e equivoqueme claramente. Mandei un arraso ao medio do exterior, estaba rayadísimo, e seguinte xogada xa, pois xa de metín hostia con pene e deixar de tonterías. Pois estaba un pouco rayado porque non todos os días ter un mao a mao que campo aberto, sabes? Entonces hai que intentar aproveitar. Sempre que escoito entrevistas túas ou agora que che estou facendo esta, dá má sensación de que eres unha persoa como moi natural, non? Como que non se garda nada. A pregunta é se cando estás xogando ti tamén tiñas esa frase que acabas de dicir agora de non eres Luka Modric, diches de co exterior, no. Se ti tamén te vas rumiando así un pouco, non? Na verdad que peguei do exterior xa me girei e non sei que me levantou o brazo, non sei se foi Samudio de Hugo, mete o niño, sí, son retrasados. Claramente me equivoquei, pero bueno, son cosas que pasan, se a meto son un puto amo, se non, claro, ao final é Efectivamente. Quería reparar agora un pouco nas celebracións, subiu o Compos este vídeo, quería comentalo contigo, faz aí unha especie de pincha carneiro, pero non sei se... Claro, non sei se aí un moi ben, eso é o que iba a dicir. No, aí tamén me equivoquei, porque cando apoio o brazo rebalou a mao pochao e dixen, ai, non vou fazer daño, deixenme ir xa. Fixen ya ata unha repe a cámara lenta, Claro, no, é que en juveniles facía moitas veces un mortal e así, pero claro, e dixen, non vou facer un mortal porque teño o tobillo medio jodido aínda, e dixen, como me parto o tobillo facendo un mortal é para matarme, entonces dixen, vou pegar un pouco os brazos, e cando me rema os brazos, digo, vou deixar que non chego para non facer mis tonterías, xa está. Era o que faltaba xa, tanta carisma, tanta aura e lesionado na celebración, como Guaire no Celta, daquela. En vez de aura, parecía Laura. Esa foi o do teu primeiro gol e despois esta, que recolleu aí a foto Nacho Castaño, preparando San Valentín ou como é a cousa? Que va, era para o meu padriño, mas para o meu pai, que antes de todo fomos de comida coa familia e dixeron de facer unha M ou un corazón e fixo un corazón para o primo, o padriño, mas para o meu pai. Sí, señor. Non era por nada de San Valentín, non son nada romántico, verdad? Nada romántico, non? Perfecto. Nin flores, para conquistar Hugo Matos, nin flores, nin nada, non? No, cero romántico, verdad? Sí, señor. Volvendo a tempada un pouco do Compos, dende principio do ano, pois sempre valoramos moito esa aposta que dicías ti antes, non? De xogadores novos, de xogadores da contorna, de moitos xogadores que tamén sinten o Compos como propio, esa mestura tamén entre Santi de Prado, Manu Rivas, ti, con xente máis experimentada, pero tamén é certo que o Compos neste mercado de inverno, asina 3 futbolistas moi importantes na categoría como Marquitos, Fausto Tienza e Carlos Pérez, é dicir, a aposta de esa xuventude está moi ben, pero tamén xogadores moi experimentados na categoría. No, sí, ao final o fútbol é resultadista, ter apostas pola canteira e todo é importante, pero tamén a xente xoven, bueno, nós mesmos temos que dar resultados, dar cousas para que nos den a nós. Entonces, ao final, a xente que está vindo ora, Marquitos, Fausto, Carlos, pois vai nos axudar moito, porque xa teñen unha veteranía na categoría. Nada, ao final xa se ve no partido, Marquitos moi ben, Carlos un xogador con moito último pase, ao final Fausto, pois bueno,
non teño que dicir o quen é porque xa se sabe, entonces vai nos axudar moito. Non sei se a veces, por exemplo, falaba agora do Celta, creo que a veces tamén a xente é un pouco inxusta cando se busca apostar pola canteira, despois cando veñen maldadas, como que hai pouca paciencia, a veces é un pouco inxusto darlle aos canteiráns a responsabilidade de sacar toda a tempada adiante, sabes? Xa, bueno, pero eso xa é unha cousa do que o fútbol é un pouco inxusto, ao final todos queren que un equipo que teña xente da casa, tal, porque teñen máis sentido de arraigo, pero bueno, ao final o que quere a xente son resultados positivos. No caso do Celta tamén igual, aunque a idea de Claudio é a xente dali que conozco moitos deles, pois se é unha idea moi bonita, ao final o que importan son os resultados. Ao final, por moito que xoguen moi ben todos os días, ao final os resultados non veñen de cara, pois a xente, hai moita xente que sabe cara impacientando. O que sí que é certo é que o teu paso adiante esta tempada é evidente, xa superas en minutos o ano pasado, malia que estiveches mancado. Non sei como valoras ti a nivel persoal este inicio de tempada, cantas canicas se caben no cu, se esperabas isto ou non? Bueno, intenté dar un paso adiante tanto no fútbol como tamén mental, rollo, pues, prepararse un pouco de que eu creo que é o meu déficit, que moitas veces desconecto nos partidos, mentalmente moitas veces non estou concentrado e así. Bueno, tamén que o club é unha psicóloga, nada, pues sí, hai que dar un paso adiante, porque, bueno, é o que tamén pedía o club como aposta por os xóvenes, e ao final eu creo que tamén podo dar máis aínda, meter moitos máis goles e non facer tonterías como as que fixen este fin de semana de exterior, que é moi bonito, pero hai que ser resolutivos e nada, intentar axudar ao equipo e ao club e a toda a cidade de Santiago, que non temos que estar aí abaixo ao final. Nos sentimos que temos que estar máis arriba, pero ao final temos que ir todos da man. Que importante que xente nova como a ti ou como Jeremai onte reivindiquedes iso da axuda psicolóxica, para crecer tamén deportivamente e futbolísticamente ás veces tamén hai que apoiarse nese tipo de profesionais e creo que é unha mensaxe moi importante, tío. Obviamente fai falta, non é de ir ao psicólogo porque estar loco ni nada, ao final tens que ter pautas, falar con xente que sabe, aconsellarte, xa non só o psicólogo, falar coa xente que leva máis anos xogando, aunque moitas veces non te gustan o que te digan, pois apretar os dentes, moitas veces eu a veces equivócome, contesto, pero bueno, o que digo, que ao final non te van a dicir nunca nada por mal. Nese senso que dicías ti de que quixeche tamén dar un paso adiante, sí que é certo que Hugo Matos pois sempre o temos como ese futbolista diferente, non, máis eléctrico, máis de desborde neste compos, pero non sei se no partido de onte con eses 2 goles e coa vitoria ti tamén quitas un pouco un peso de enriba, porque realmente tiña aquí apuntado só marcaras ante o Guijuelo e de penalti, ou seja que o de onte tamén para ti é como un, vale, agora sí, agora xa vamos a que isto vai un pouco máis rodado. Sí, bueno, é o que te decía, tuve ao final algún partido que outro que tuve unha ocasión clara, por A ou por B, pois non entraba, e sí que teña un pouco de ansiedade, ao final son dianteiro, non dianteiro uso, pero ao final a xente que xoga arriba o que nos gusta é facer goles ou dalos. Pois eso, vendo a situación do equipo, ao final tes que intentar aportar o teu granito de arena, sea correndo, sea metendo gol ou dando asistencia. Se pode ser metendo gol e ganando na casa, pois claro que te quedas moito máis satisfeito. E tamén é certo que foi unha putada o teu porque a lesión ven no día ese grande da tempada que foi en Copa do Rei contra o Alavés, co Vero Boquete cheo. Imagino que ti cunhas ganas de demostrar tremendas porque ese día evidentemente hai moitos focos, foi unha putada, tío. Sí, bueno, viña de xogar a Guijuelo, meter a gol, xogar a contra o Avilés, deron un pau e nada, viñamos nunha moi borracha todo o equipo, que despois de feito fixemos, creo que foi 7 partidos sin perder o 8. Nada, pois a nivel personal viña con moita confianza, con moita ganas de xogar e tal, nunha ocasión que salto de cabeza, que xa ves canta vez vou rematar de cabeza eu, pois casi meto gol e de repente caigo chao, non me acordaba de haber rematado o balón, e cando me levantei duchado, que me estaban quitando sangre na nariz, mirei o tobillo e dixen, uau, hai aquí unha bola todo guapa. Nada, quixen seguir xogando, pero dixen, mira, para estar xogando con menos, mellor que salgo para fora e deixo de outro compañero xogar. Como está ese nocello, non só a nivel de recuperación, senón a nivel de confianza tamén, porque despois dunha lesión hai veces que vas con un pouco máis de medo nos saltos ou nos choques. No, a verdad que nunca me había lesionado, la primeira vez que me pasaba algo, nunca me pasara nada, nada, en principio dixérame que era un 15 grado 1 leve, e ao final, despois dos días, eu sei que casi foi un de grado 3, que casi parto
totalmente o ligamento, quedou por nada roto parcial, en plan, quedou por un chisco, non rompeu inteiro. E nada, mentalizarme de que iba a estar fora, de que, obviamente, cando volví rayaba un pouco porque notaba que estaba máis lento, notaba que non me salían as cousas, sabes? Estaba falto de confianza, costoume bastante entrar porque non estaba acostumbrado a parar, volver, decirte, bueno, que falle un pase, bueno, poñías excusas de, bueno, que me doi tobillo, e non algo falle, non estás a gusto ao final. Ao final eso é xogar e olvidarte de que pasa. Ao final eu vendome igual agora por si acaso, por medo, pero bueno, tens que ir olvidándote pouco a pouco e, por exemplo, vou ter que acabar quitando o vendaje, que tampouco é bo ter vendaje todo o día. No, efecto placebo ata certo punto, porque senón, claro, chega un momento que tamén o teu nocello pois acostúmase a iso. Imos ver un pouco a clasificación por ir rematando. Lóxicamente esta vitoria, bueno, sería un erro Compos mirar máis alá, desfiarse dese cholismo de partido a partido, porque o certo é que agora mesmo Compos tedes rival directo tras rival directo. Sí, pero bueno, é o que nos depara a clasificación, somos nós que nos fañamos aí, e somos nós que con vitorias ou con derrota vamos a subir ou baixar. Agora quédanos un partido aplazado tamén contra o Freire, que hai que contar con eso, salir contra o Escobedo e ao final contra os rivales directos que están por abaixo, por enriba, temos que intentar ganar, intentar mirar hacia abaixo e verlo con tranquilidade e intentar buscar outro tipo de aspiracións. Ahora mesmo temos que ir a partido, como dixeche, non volvernos tolos, pensar que algún día tamén vamos a poder perder, pero non tirar todo por a borda, rollo tranquilidade, seguir traballando ben, seguir luchando e intentar deixar esos postos canto antes. Ter paciencia, que a veces é moi importante, todos, a prensa moitas veces tamén. Por ir rematando xa as dúas últimas, 21 anos recén cumpridos, como dicíamos, sempre facemos esta pregunta, lóxicamente, pois ese paso adiante nesta tempada, Hugo Matos, podemos dicir que está explotando como futbolista na segunda federación, que é unha categoría que ten moitos focos en riba, non sei se o marcas como un antes e un despois na túa trayectoria, xa non falo de no Compos, noutro sitio, simplemente ti a nivel profesional, a nivel de chegar o máis arriba posible. Bueno, ao final eu que quero é mellorar cada ano, non tanto só como futbolista, sino como persona. Ao final, o tempo dirá e pondrá cada quen no seu lugar, ojalá sea o máis alto posible, pero senón tamén hai que disfrutar do camiño, que tamén é moi bonito. Vivimos cousas que a veces non damos conta de que somos afortunados, estando nunha categoría baixa ou menos baixa. Ao final estamos sendo afortunados. Sí, señor, gozando do fútbol que lle mola a moita xente. E a última é a clásica, que é a que lle facemos a todos os protas que pasan por aquí, por coñeceros un chisquiño máis fora do fútbol. Tema hobbies, tema, eu que sei, estudos, tema, non sei, profesional fora de... Cando deixes as botas, cando colgues as botas alá polo 2048, se pode ser, non sei, obxectivos persoais na vida. Nada, pois eu supoño que acabarei nalgo preto do fútbol, ou mellor me tomo a estudiar algo de dirección deportiva ou minimamente de psicología deportiva. Pero bueno, de estudios ahora mismo quédame un ano bachillerato que deixei aparcado, este ano iba a acabalo, pero como tengo entrenar polas tardes, pois complicouseme. E nada, o tema de hobbies, nada, me gusta moito xogar ao pádel, xogo tamén bastantes videoxogos, pero bueno, tampouco, antes era moito máis friki, agora a verdad que xa non tanto, xa teño unha para xogar a ordenador. Tiñas descargado Discord xa de por sí antes da entrevista, así que eu creo que algo lle deche, algo de caña lle meteche. Sí, no, sí, cando de vacacións e así, sí que me toco con colegas xogar clubes pro no FIFA e así. Pues está guapo. Sí, señor, está guapísimo Clubes Pro. Pois nada, Hugo, que un placer que estiveras aquí connosco en Fica coa Bola, que a mellor das sortes para ti e pro Compos esta tempada, e o dito, que un placer enorme, tío. Moitas gracias. Veña, un saludo, vémonos. Xenio e figura Hugo Matos, protagonista do bazo da xornada. Rodri Parafitas, xogador exalta da xornada, dous protas de moito nivel neste 11 galego número 109. Temos que continuar co resto do 11, imos coa portería. Comezamos con Adri o Boador Tielas, así o alcuman no Cultural Areas. Chegou fai pouco, pero xa está deixando partidos a resaltar moi importantes. Nun partido importante na Lomba, aspirante a playoff, recibía un Beluso
Beluso, que aspiraba pola súa banda a recuperar o liderado. Ademais, cos picazos de Barco e Céltiga, pois era importante pro Beluso este partido, e o dato, ollo, primeira vez en toda a tempada que o Beluso non marca a domicilio. Nas anteriores 8 xornadas, 19 goles pro equipo revelación da categoría como é o Beluso nesta preferente sur, e boa culpa diso, ademais da defensa, tivo o gardameta Porriñés, que dende que debutou coa Cultural Areas levan 2 triunfos e un empate con tan só 2 goles encaixados. Un partido que resolve Nico Cuevas na segunda metade. O heroe foi o meta do Cultural Areas con paradas como esta. Quimos ver a xogada, o remate, dorsal 4 do Beluso, Raúl Ortube. O certo é que tedes o partido en tv.gal. Non montei moitas máis paradas porque esta, digamos, é a que chama máis atención, porque é moi difícil dando ese pasiño cara a outro lado corrixir a man cambiada, pero amargoulla a tarde os atacantes do Beluso, que acababan coas mans na cabeza, como esta grandísima ocasión de Raúl Ortube. Deixou paradas de todo tipo, de todas as cores, o bo de Adri Tielas, facendo honra a ese alcume de Boador. En a preferente sur, pois boa o Cultural Areas cara aos postos altos, porque está con 31 puntos, a só un do Xuventude Cambados, que empatou en Burgáns prácticamente sobre a bucina ante o Portonovo, e que ten 32 puntos, xa algo máis arriba Barco 39, ollo Coatios, que leva unha xeira tremenda, 39, Beluso 39, Céltica, que malia perder, segue líder con 41 puntos. Así que, ollo co Cultural Areas de Iago Yao, que leva 4 partidos en perder, e que leva 10 puntos dos últimos 12 posíveis, así que está moi pretiño deses postos de playoff na preferente sur, e que tivo en Adrián Tielas un auténtico heroe na vitoria na Lomba. Imos coa defensa, continuamos coa defensa, comezamos polo central dereito, liña de 3, é unha especie, bueno, que hai moito dianteiro, algúns tivemos que poñeros aí enganchando, como o caso de Hugo Matos, a Rodri Parafita deitalo a unha banda en da que agora é dianteiro puro, en fin, as míticas trampas de fica coa bola para poder sacar este 11 adiante. Comezamos na liña defensiva con Javi Rodríguez do Celta, pongo por 2 o de Pollo, o certo é que xa non precisa carta de presentación o bo de Javi Rodríguez na remonta do Celta. Este 11 cada vez dexenera máis. Estou moi de acordo, Jatalim, estou moi de acordo. Na remonta do Celta ante o Betis por 3 goles a 2 era vital un día sin porteiro para meter máis dianteiros. Pois o certo é que sí, o certo é que, a ver, iso é o que dicimos sempre tamén, que é moito máis sinxelo destacar a alguén que dá unha asistencia, que marca un gol, a alguén que fai un bo partido defensivo. E lóxicamente, pois a nosa capacidade para ver 35 partidos é limitada, así que moitas veces tamén, grazas ao apoio da comunidade ficaboleira, pois destacamos a máis ou menos en función tamén do que fagan nos partidos, non? E por iso é tan importante que os domingos, aí na caixiña que vos deixamos en Instagram, pois nos deixedes achegas, porque é o que nos fai facer que o 11 sexa o máis representativo á realidade posible. Así que, bueno, aí está Javi Rodríguez nesa remontada do Celta ante o Betis, nun partido que no primeiro tempo, bueno, complicouse moito, non saiu ben o Celta. O Betis, o certo é que puido acabar con moitos máis goles, tivo 2 longueiros, foi bueno, bastante afortunado o Celta de marchar medianamente vivo o descanso, e despois pois ten ese factor Balaídos, non? Ese factor de que Claudio Giraldes chega ao descanso e dice, marcamos un, ímoslo remontar, porque, bueno, está esa maxia de Balaídos, esa conexión entre este Celta dos raparigos coa súa afección, e bueno, o bo de Javi Rodríguez, que é unha cousa de tolos, o impacto que está a ter o xogador de Pollo no Celta, con forza, con valentía, con perseverancia, con afouteza, era un dos que máis cría nesa remontada. Por aí temos tamén os datos, un gol, o xogador que máis éxito tivo nos pases, 71 pases, 4 tackles por abaixo. Tires do Celta ou do Depor? Iso para un consultorio, son do Pontevedra. Antón, que responda por el, eu son do Pontevedra, ese é o meu primeiro equipo. Despois xa podemos debatir outras cousas, pero entre Celta e Depor queros moito ambos. E gañou 6 de 8 duelos. E despois do golazo de Fran Beltrán, pois
apareceu o canteirán celeste para cunha xogada maravillosa na que dá ese pase tremendo Fer López, que tamén cambiou o partido dende o banco, toca Durán e acaba chegando Javi Rodríguez para marcar ante Adrián San Miguel. Ten gol, ten un pouco e alma de dianteiro, fai esas funcións de central, de lateral. Houbo debate sobre se a irrupción de Gabri Veiga está xa, mellor dito, se a irrupción de Javi Rodríguez está xa ao nivel, por exemplo, da de Gabri Veiga, porque o certo é que o que está facendo en primeira división este raparigo pois é tremendo, cando o mellor na primeira federación dos rapaces do Fortuna pois non contaban con el tanta xente, pero o certo é que o de Chino é espectacular. E así queda o Celta na clasificación. En Twitter Celta sempre vos meten cañas do Galicia en goles de Radio Galega, que sempre llades máis bola o Depor inda en segunda. Bueno, pero isto é Fica coa bola, non é Galicia en goles nin Radio Galega, así que hai que separar, querido Jatalim. De todas formas, bueno, a xente fala moito. A veces con máis razón, a veces con menos, non é o meu traballo xulgalo. Celta de Vigo 23 puntos, agora mesmo, perdón, Celta de Vigo 28 puntos, a 7 do Rayo Vallecano, a 7 do Rayo Vallecano e a 3 da Real Sociedade. Ese sétimo posto veremos se dá acceso finalmente a Conference League ou non. E agora mesmo, pois, 6 puntos por riba do Valencia. A irrupción do Celta vai ser Fer López, isa vai para crack, e ese sí que vai ser o novo Gabri Veiga. O de Fer é tremendo, a verdade é que o de Fer é tremenda a súa irrupción. Ademais, bueno, tivo esa etapa na canteira na que era baixiño e parece que non daba pegado o estirón, bueno, tiña moita calidade, pero faltaballe quizás ese punto físico, e agora ata é espijado, ata gaña duelos, non sei, a min é o máis parecido a Iago Aspas que ten o Celta nese costado dereito en canto a filtrar balóns, e así é unha animalada o de Fer, ou igual que unha animalada o de Javi Rodríguez. Imos co centro da zaga, comezamos, imos agora con Iago Quintairos. A los televidentes de Ficacabola le mando un saludo desde Santi Petri. David Vidal, encantado de conoceros, amigos. Cantado David Vidal, a los televidentes de Fica coa bola, grazas a pontevedracf.net, o mellor podcast sobre Pontevedra, por esa raid. Somos Fica coa bola, facemos un 11 galego todos os luns con moi pouco criterio. Certo é que con moi pouco criterio falamos de fútbol, pero moita idea non temos. Ademais, como di Jatalim, somos unha verbena, uns días a unha hora, outros días a outra, pero bueno, facémolo o mellor posible. Na badalada da xornada, badalada e goleada no Xestal, o Atlético Arnoia, que recibía o líder o Céltica na Preferente Sur, non partido no que rapidamente pegou primeiro no marcador por mediación de Raúl Gallego, o cadro do Pemento mecánico. Fica cabola. Chicharro de Pontevedra, FNET por toda a escadra, menor que 3. Grazas por apoiar a Fica coa bola, amigos, moitísimas grazas, de corazón. Apoiade aí o xente do Pontevedra. É todo spam, jajaja. Supoño que non o facedes polo spam, pero eu fago igualmente porque despois escoitarei aí a ver que impresións vos deixou a remontada en Pasarón para seguir o ritmo o Numancia. Así que nada, moitísimas grazas. O Celta terá que facer unha gran venda e sacrificar Canteirán por 30-40 e con eses cartos renovar o resto de Canteirán e valораlos para que non marchen ou tarden máis en sair. Bueno, o proxecto actual xa é pensando un pouco niso, non? Pasa que tamén é certo o que comentamos tamén a semana pasada, que hai que ter un chisquiño de paciencia, non? E non pode ser que cando veñen mal dadas a primeira de cambio xa lle pidamos responsabilidades a xente aí, os canteiráns, que se este non vale pa primeira, que se sí, que se non. Bueno, en fin, ese é outro debate. Estábamos falando do Atlético Arnoia, que lle gañou 4-1 o Céltica na badalada da xornada. Púxose 4-0 cos goles de Manu Blanco, Kevin e Rubén Arce. E nós, porque nos lo pediu tamén moita xente a través das redes sociais, por exemplo, este é un caso como que ti dicías antes, Jatalim, Iago Quintairos non participa en ningún dos 4 goles, pero sí que fixo un grandísimo partido a nivel defensivo, secou totalmente o pichichi da Preferente Sur, o pichichi deste grupo segundo da Preferente, como é Adri Rodríguez, que só puido marcar no tempo xa engadido para poñer o definitivo 4-1, cando
bueno, prácticamente na única ocasión que foi quen de despegarse da pegañenta marca da defensa do Arnoia, en especial da pegañenta marca de Iago Quintairos, do ex do Antela, que é un dos centrais que sempre hai que ter en conta nesta preferente sur e do que todo o mundo fala maravillas. O Iván Pucas, hola, boas noites, estiven a ver o Fabril Numancia e gustoume moito como xoga todo o equipo de verdade, sobre todo o porteiro sobre o Numancia. Home, teñen un equipazo, teñen un auténtico equipazo. Un Arnoia que xa sabedes que non xoga na Queixeira, e o certo é que lle está a sentar ben xogar no Xestal, dende que o campo da Queixeira está en obras. Os de Arnoia disputaron 7 encontros en Ribadavia cun balance de 4 vitorias, 2 empates e só unha derrota. Ademais, ollo os equipos, porque lle gañaron o Céltica 4-1, o Atios, que tamén está en playoff, 2-0, o Berín 3-0, empataron contra Pontevedra B e Moaña, e só perderon ante o Xuventude Cambados, así que ollo, porque a Queixeira é campo mítico, a Queixeira é campo dos que molan, pero estánlle indo moi ben as cousas o Atlético Arnoia no Xestal, un Atlético Arnoia que ten 31 puntos, que evidentemente mira para arriba, porque está a só un do Xuventude Cambados, do quinto clasificado. Hai un atasco tremendo dende o Arnoia, ou se queredes incluir o Cente da Academy, Moaña e Xovenel de Ponteareas, incluso Porto Novo, ainda que coido que miran máis para baixo que para arriba, porque só están a 3 do Berín, pero dende o Arnoia hai 1, 2, 3, 4, 5 equipos en tan só un punto. Arnoia, Pontevedra B, Porriño, Cultural Areas e Xuventude Cambados. Hai atasco, está bonita a preferente sur, e ademais houbo, bueno, podemos dicilo, non? 3 badaladas esta fin de semana, porque se vemos a clasificación únicamente, pois o normal é que Barco, Beluso e Céltiga gañaran os seus partidos ante Moaña, Cultural Areas e Atlético Arnoia, pero isto é fútbol, e iso é o bonito do fútbol, que deixa badaladas e que deixa recitais como o que fixo Iago Quintairo, segundo nos dixeron moitos ficaboleiros esta fin de semana para gañar ante o Céltiga. E pecha a defensa, preferente norte, Pablo Rodríguez do Paiosaco. O gran partido do Pontevedra Numancia hai que roelo e sair vitorioso. Simos Ponte, o Céltica veulle ben que tamén perderá o Beluso, claro que sí, e o Barco para seguir líder. E o Pontevedra Numancia vai ser onde se xogue as castañas o lume, todo a segunda federación, igual que ese man amando ano pasado co Ourense Club de Fútbol o Pontevedra, pero claro, a cousa tamén é seguir o ritmo, os dous, é dicir, non pode picar un e non picar o outro, porque senón xa ese partido xa non van chegar a igualados a puntos, entón non vai ser tan final. Aí está a cousa tamén, ver se os dous equipos conseguen chegar igualados a puntos ou cunha xeira moi similar para que ese partido acabe sendo pois un match ball, non? De cara ao ascenso directo. Pablo Rodríguez na goleada do Paiosaco na Porta Santa. Aí está, na vitoria do Paiosaco na goleada, 4-0 ante Atlético Escairón. E podería ter entrado Jorge Raña, que marcou 2, e tamén nos dixeron que fixera un auténtico partidón, pero o encontro do lateral esquerdo de Ponferrada, o certo é que tamén é digno de mención. Teño que darlle un trajo auga, que estou quedando sen voz, faltame Antón Vieites. Jatalín, non queres coller un micro e falar aquí comigo, un anaco? Jatalín, menuda banda o Escairón. A ver, banda, unha situación delicada, recén ascendido, moitos adestradores, cambiou moito troco de adestrador tamén, moita fichaxe tamén, digamos que o cadro de xogadores foi variando moito, e estalle custando o certo que asentarse na categoría. E vemos o mítico Josiño Peisaco, fenómeno absoluto, claro que sí. Que ledos que lle vayan ben as cousas, agora xa coa responsabilidade de ser pai de familia, case nada. Iván Pucas, estiven vendo o Umia Cente da Academy e penso que o Umia tivo que sacar máis do que mereceu. Un empate, pero hai que seguir partido a partido, aínda que meteu Eloi. Sí, señor, sí, señor. Onde vou eu falar? Eu só meter baza polo chat e darche contido. Pois un día tiñas que falar aquí connosco, Jatalín, que eres que todo o mundo sabe de Jatalín polo 11 galego. A veces a xente pregúntame, quen é Jatalín, que sempre está comentando aí no 11 galego? E eu, pois, a verdad que no... Eu cheguei a pensar que era Rodrigo Pérez Pardo, pero sei que non
non é Rodrigo Pérez Pardo. E que fixo Pablo Rodríguez co Paio Saco? Pois marcou este gol, lateral esquerdo, co sete ás costas, pero nesta acción que el mesmo rouba, acaba subindo ataque, anímase, chega o balón aí filtrado, cázao e coa perna zurda, quizáis pode facer un chisquiño máis o porteiro do Escairón, pero botalle xusto antes, marca o primeiro, dicir, abriu a lata, despois pechou a súa porta a cero, abre a lata e porta a cero, merece dabondo a aparición neste 11 galego número 109. Aí está, o gol, o remate coa perna zurda. Clasificación, o Paio Saco que queda nesta preferente norte, 12º clasificado con 24 puntos. Falaba agora Rodri para a fita de que mantiveran a moita xente que ver se podían ir para arriba. O certo é que aínda están a 11 puntos dos postos de playoff, sendo un recén descendido, un inicio moi irregular dos de Diego Armando García. Están agora mesmo pois 9 puntos por riba do Galicia Mugardos, que agora mesmo marca os postos específicos da queima, e hai que empezar a dicilo de específicos da queima porque nunca se sabe co tema dos arrastres. Expediente X, Expediente X, Jatalim, todos estamos contigo, serías unha boa fichase. Pensas que Arousa vai estar por riba ou velo aínda moi lonxe? No seguinte, cando falemos da terceira, cando falemos da quenda terceira, comentamos o tema do Arousa. Aí está, o Paio Saco 24 puntos, e veremos porque rachou cunha xeira o equipo de Diego Armando de 3 derrotas consecutivas cunha grandísima actuación tanto de Jorge Raña como de Pablo Rodríguez, que se estrea e pecha a defensa deste 11 galego número 109. O Montañeiros deulle a Páxara o velo campeón. A ver, o Montañeiros era evidente que tiña que chegar nalgún momento no que perdera algún partido. É certo que xusto chegoulle pois nun momento no que baixou un chisquiño o rendemento, polo menos a nivel de sacar os resultados adiante, tivo partidos complicados, tivo 2 derrotas consecutivas, e o certo é que este empate vale que, quedaron 2-2, Montañeiros e Sigüeiro, é dicir, se chega a gañar o Sigüeiro estaría pois a só 2 puntos de cazar o Montañeiros, cando hai non tanto estaba moita máis distancia, pero certo é que o empate, malia que foi nos minutos finais con 2 goles de Cristian Liñares, para que despois nos digades que somos gafes, porque o xoves estivemos con Cristian Liñares na Radio Galega falando, un auténtico fenómeno, por certo, graciosísimo, pero certo é que o empate, aínda que o celebro o Sigüeiro, porque foi nos minutos finais ese empate a 2, cando perdían 2-0, beneficialle o Montañeiros, porque mantén a distancia, é dicir, mantén eses 5 puntiños. Ollo con Negreira, que vai absolutamente en moto, é un animalado do Negreira que xa ten 40 puntos a só un do Sigüeiro, pero é tremendo o do Negreira con 40 puntos, con 41 o Sigüeiro, e o Montañeiros con 46. Home, o que sí que está claro é que hai máis liga que antes. Hai unhas semanas parecía que o Montañeiros xa estaba en terceira e agora pois ten que seguir dándolle porque queda moito. Unha vitoria de 5 e parece que están críticos, e Sigüeiro e Negreira están aí chegando. Sí, están chegando. Jairo Arias, o adestrador do Montañeiros, que foi contactado pola Sarriana. Querían que fora para ali cando dimitiu Guille Oriol, e o Montañeiros que non lle deu a saída. Tampouco sei se Jairo Arias quería ir para ali, non o sei, non teño información. Simplemente, pois, comento vos un pouco que se dixo aí en varios medios de comunicación. Pero era un dos intereses da Sarriana que estivera Jairo Arias ali, que le va facendo un traballo espectacular no Montañeiros, tanto na base, subindo equipo a división de honra xuvenil, agora coordinador da base, tamén co primeiro equipo, así que Jairo Arias, ollo, porque ademais tamén labor destes de Excel, e adestrador que comparte adestramentos en Twitter, ollo, porque temos aí un futuro perfil importante con Jairo Arias no fútbol galego. Temos pivote, e despois 2 mediapuntas e 4 arriba, e o pivote no centro do campo é José Ángel do Depor. Que vos pareceu o Depor, Tremendo. Eu pensei que o do Almería cun empatiño podíamos asinar, pero vaya exhibición do equipo de Óscar Gil Sanz, que venceu por 3-1 en Riazor. Exhibición coral, efectividade dos de Óscar Gil Sanz, que en 12 minutos marcaron 3 tantos e pasaron por riba dun dos mellores equipos, polo menos nome a nome da segunda división, como é o Almería. Terceiro peor local, segundo mellor visitante, e o Depor nuns minutos máxicos da primeira metade goleou o Almería. Ademais marcaron os 3 de arriba, Zaka e Dachouri, marcou o primeiro e abriu o marcador. O certo é que pois ten gol o que hai, é certo que ten algo de fortuna no remate, pero
chegar e bicar o santo pois é complicado e hai que recoñecerlle o bo de Zaka. Jeremai puxo o segundo e Mella na media hora do partido cun auténtico golazo marca o terceiro. E a partir de aí, pois, bueno, xestiona un pouco o resultado do Depor, non sufre demasiado, acaba marcando Luis Suárez ao final, pero o certo é que o partido estaba prácticamente xa resolto e quedamos con medio centro sevillano porque no último mes dos mellores. Xa falamos varias veces de que con este esquema de Óscar Gil Sanz o cemento armado no centro do campo gustalle moito, sexa José Ángel Villares, sexa José Ángel en Fulu, de feito Denis Genro debutou tamén esta fin de semana, non vai xogar no doble pivote. Todos temos claro que non vai xogar no doble pivote. No Depor o doble pivote vai ser un doble pivote máis de contención, máis de iniciar as xogadas. E José Ángel, imos ver un vídeo que montou Mauricio Escudero, que se non o seguides en Twitter non sei a que agardades, porque monta uns vídeos espectaculares sobre o Depor. E des ver, mira, acción do segundo gol, Jeremai rouba el a bola, cando non a ten José Ángel puxen o vídeo a por 2, é un vídeo, como digo, de Mauriva12, de Mauricio Escudero en Twitter. Cando non a toca José Ángel, poño a por 2, pero mira, entre centrais aí na cobertura tamén para os centrais, para subir a bola na saída de balón, e el unha e outra vez no que se mete entre os Pablos para aclarar a xogada, para, digamos, xestionar tamén esa posesión co marcador a favor do Depor, non perder a bola, que é moi importante, e como vai meténdose aí José Ángel coa batuta, non? Como home de orquesta que vai repartindo o xogo nesta acción tan longa de tantos pases consecutivos que acaba sendo o gol de Jeremai. Secou o Pichichi do Almería e da Liga, por suposto. Si, señor, Luis Suárez. Mira esta, por exemplo, balón para Jeremai. Segue a xogada, de non perderon o balón dende que a recuperara José Ángel. Esta é a acción que acaba en gol. Preasistencia, que o tedes. José Ángel abre a banda esquerda e acaba chegando ao centro para que Jeremai marque o segundo. É unha acción que resume perfectamente o partido de José Ángel e un auténtico golazo do Depor, porque vale que o de disparo de Mella é tremendo, pero este segundo gol sen perder a bola durante tantísimo tempo, cunha morea de desmarques dos seus xogadores ofensivos, o desmarque tamén que lle fai Zaka o segundo pau para levarse a Jeremai e despois arrastrar o primeiro, e o certo é que é un auténtico golazo do Depor e que, como digo, resume moi ben o partido de José Ángel. Un Depor que dicía Jatalín que o ve en playoff, pois mira para arriba. Se poñemos as páxinas da... Bueno, digamos que o Zaragoza estaría tamén na primeira páxina, 11 equipos para cada páxina, pero está na primeira folla da clasificación dos 22 equipos da segunda división da Liga Hipertensión. 35 puntos ten agora mesmo o Depor, está a 8 do Levante. Aí está o equipo de Óscar Gil Sanz. A situación do Racing é moi complicada, 22 puntos, está agora mesmo 8 do Burgos. Digamos que esa ledicia que levaron contra o Levante pois non foron quen de refrendar ante o Castellón, un partido en liñas xerais bastante malo dos de Alejandro Menéndez na Malata, e esa derrota. Está complicada a situación do Racing, pero bueno, agardemos que aínda den moita guerra e que poidan rematar salvando a categoría. Jatalín, se o Depor non sobe, quen marcha antes, Jeremai ou Mella? O Depor vendendo un, poderá reter o outro? É unha boa pregunta, non sei contestar. Quen marcha antes? Home, supoño que Jeremai, non? Ten máis o foco mediático, só hai que ver o que dixo este inverno, bueno, que pasou, non? O interese de tantísimos equipos, e el mesmo recoñecendo que tivo que pedir a axuda psicolóxica porque ese foco mediático pois estaba afectando o seu rendemento. Iván Puca, sei que hai moitos equipos detrás del, pero o equipo de Iraola da Premier sería un equipo para un bo equipo para el, penso, o equipo de Iraola, sí señor. Bueno, sí, a ver, un perfil Premier é bastante Jeremai, pero bueno, eu creo que o Depor tamén ten músculo financiero para reter estrelas. Se non ascende, hombre, vai ser máis complicado reter, por exemplo, a Jeremai, pero bueno, tamén está por aí Diego Gómez, por exemplo, algúns outros perfis que se marcha Jeremai, pois terán que ir dando pasos. O que temos claro é que se ascende o Depor a primeira, Jeremai e Mella serían titulares neste Depor, eso é lógico, é dicir, son diferenciais en segunda e seguramente serían diferenciais tamén na primeira división. José Ángel, que estivo bastante en dúbidas ao principio da tempada, pois que leva un último mes moi bo dende que adestra o este equipo Óscar Gil Sanz e que merece estar neste 11 galego. 109. Ten un banco detrás para non poder retelo. Bueno, sí, ten a banca detrás, iso é certo, iso é innegable. Outro enganche, o carón de Hugo Matos. Temos a José Ramón do Atlético Arteixo. E vou falar a terceira, que quería por aí Iván Pucas, porque gañou o Arteixo
Un triunfo vital, venceron o Polvorín por 1-0 en Ponte dos Brozos, no novo Ponte dos Brozos. Tiña a difícil misión na tarde do sábado o Arteixo de volver saír dos postos de descenso ante un Polvorín que chegaba loitando polo playoff. E bueno, digamos que nese contexto non foi un partido demasiado vistoso para o espectador neutral, tamén polo que nos estiveron contando, non houbo demasiadas ocasións para ningún dos dous equipos, pero sí que é certo que no segundo tempo o equipo arteixán tirou algo máis de coraxe, algo máis de pundonor, buscou algo máis o triunfo que o seu rival nese segundo tempo, e os de Juan Ribeiro atoparon o premio. Foron a presión con todo e acabaron superando o Polvorín no minuto 93 nesta acción. A xogada de Moure, xogadón de Moure con parede incluída, chega prácticamente a liña de fondo e ponlle o balón na punteiriña da bota para que José Ramón marque o gol partita no minuto 93. Mirade como salta o banco do Atlético Arteixo, era unha vitoria importantísima, desatou a tolemia ese gol de José Ramón. Podría ter entrado Moure perfectamente neste 11, pero entre que o pediron máis de 20 persoas que estivera José Ramón aquí e a importancia que ten o gol, porque a xogada de Moure é moi boa, pero hai que meterlle a punteiriña da bota para acabar marcando o gol, pois aquí está o bo de José Ramón para que o Atlético Arteixo pois saia do descenso. Vémolo unha vez máis o gol, e aquí temos a clasificación. Atlético Arteixo 20 puntos, deixa o Boiro nunha situación delicada en postos de descenso, 2 puntos por riba, e a 2 do Vilalonga e do Viveiro, a 4 do Valladares, a 4 do Somozas, a 7 xa do Gran Peña. Aí ráchase un chisquiño a clasificación nesta terceira. Por abaixo, Betanzos 10, o Betanzos que sacou 10 puntos, leva 10 puntos en toda a tempada, e 4 deles foron contra a Unión Deportiva Ourense, que é o líder da terceira. Iso é tremendo. Despois o comentamos, que temos por aí que ver un auténtico golazo de Alex Delgado. Barbadas 18, que perdeu contra o Estradense. Boiro 18, que perdeu contra Sarriana. Por arriba, o de Ourense empatou contra o Betanzos 41, Racing Vilalbés empatou ante Arousa 41, Estradense 40, que o gran beneficiado da xornada está só a un punto da cabeza, Sarriana 38 e Arousa 33. Preguntaba Iván Pucas, vedes o Arousa aínda con opcións de chegar ao liderado? Pois home, os 4 de arriba teñen que xogar entre eles bastante aínda, pero é certo que a distancia xa é máis ampla. Eu creo que o perigo do Arousa agora mesmo son os Alondras, Polvorín, Noia, Silva e Gran Peña. Son os perseguidores por esa quinta posición. Porque, bueno, é certo que a Sarriana tivo unha fase aí máis irregular, etcétera, co cambio de adestrador tamén de Guillo Oriol, pois podía haber algo máis de dúbidas, pero no debut de... bueno, non me sai agora o nome do novo adestrador da Sarriana, de Juan... como é o nome, home? Perdón, de José Antonio Rodríguez, non de Juan, de José Antonio Rodríguez, o ex do Barco e do Alondras. Pois, co debut gañando, pois xa volve a estar aí outra vez metido, xa son 5 puntos que lle saco a Arousa, que... pois veremos, porque leva moito tempo sen gañar, os últimos 5 partidos sen conseguir a vitoria, así que, bueno, é unha situación complicada, leva 3 puntos os últimos 15 posíveis o Arousa. É certo que o empate contra o Vilalbés non é mal resultado, pero, bueno, veremos que acontece. Para mí, os dos equipos que penso que van subir con respectos de máis son o Vilalbés e máis Ourense. Bueno, sí, pero ao final aí o importante é quen quede de primeiro, porque despois o playoff é unha lotaría, sabe Deus quen chega. O sea, quen chega e como chega. Por certo, cando sairá a verdade do tema de Lucas, por que segue sin equipo? Pois non o sei. Pensades que se bota de menos a Lucas Pérez, onde quedes que pode acabar? Non teño nin idea de onde pode acabar. Supoño que nun equipo de Madrid, non? Porque ademais de todo o que non sabemos da historia, que hai máis cousas, pero o que está claro é que en Madrid quería estar, polo tema do fillo. Para min son os dous que penso que van subir con respectos de máis, Vilalbés e Ourense. Isto xa hablemos, porque este Boiro non dá espabilado, que credes que lle pode facer falta? Pois enganchar 3-4 vitorias consecutivas, porque, bueno, a saída de Cardeñosa, a chegada de José Tizón, equipo ten para estar algo máis arriba. A ver, vou volver a ler a pregunta. Por que este Boiro non dá espabilado? Porque houve un iluminado con rizos no pelo que, antes de empezar a tempada, puxos en playoff. Sinto, xente de Barraña, pido perdón, levanto a man e seguimos para bingo as mellor das sortes. José Ramón, do equipo de Juan Ribeiro,
no 93 gañaron, saíron do descenso, merece de sobra estar neste 11 galego número 109. Seguimos a terceira, banda dereita para Rachu, aínda que se moveu por todas as posicións do ataque nun Vilalonga de Alberto Mariano que andan como motos. Foi quen de golear 4-2 o Vilalonga en San Pedro o Ibeiro cunha auténtica exhibición do Bulideiro, ex canteirando Pontevedra de Rachu, de Raúl Diz. A secuencia do seu partido nestas capturas do enxogo, tedes o resumo na súa conta tanto en Twitter como tamén na web. Imos por liñas, digamos, non? A liña horizontal de arriba rouba a bola dentro da área, pasa ya Marcos Blanco define e marca o primeiro. Na segunda liña, na liña do medio, en horizontal, centro de Juan Barbeito, mete a biqueira da bota, Rachu e marca. Celebra aí coas mans na testa. E o terceiro, para pechar o definitivo 4-2 a prol do equipo de Alberto Mariano, tiro de Marcos Blanco e chega moi ben o rexeite despois da parada de Ayuba Tib e marca Rachu 2 goles, unha asistencia. Home, se non estaba neste 11 era un roubo a man armada o bo de Rachu. O Vilalonga que ollo co Vilalonga, que está con 2 vitorias consecutivas, 22 puntos. Pintaba moi fea a cousa, hai non tanto, hai escasamente un mes, e aí están, fora do descenso. Home, ten un gran equipo xogador por xogador. Iván Puca, Rachu encántame moi peleón. Penso que o Vilalonga está en bo camiño. Os partidos en San Pedro que van ser moi complicados. Estou totalmente de acordo contigo, Iván. Aquí roubos e non sair no 11 xa vi moitos. Estou tamén totalmente de acordo contigo. Só hai que ver o prota de hoxe que foi Rodri Parafita, que despois de marcar 13 goles, estreándose na posición de dianteiro, acaba de entrar por primeira vez na xornada 16. Así somos, somos inxustos. Sempre dicimos, un 11 galego xa é inxusto por natureza, porque o deporte é colectivo e nós decantámonos por premios individuais. Iso xa é inxusto de por sí e completamente subxectivo. Mira que ben me quedou. Quedan os 2 dianteiros. A primeira, seguimos en San Pedro, na punta do ataque, Catarina Machado, do Atlético Vilalonga. Nunha situación ben delicada que agora comentamos. O Atlético Vilalonga foi quen de vencer por 2-1 ante o Atlético de Madrid C e rachar cunha xeira negativa nunha situación, o certo, ben delicada. E a dianteira portuguesa, unha das referencias nos últimos anos, antes do Ibeses Interrías, agora do Atlético Vilalonga, marcou os 2 goles, este o de cabeza, hai que intuílos un pouco, mira como festexa a bancada de San Pedro. Marca o primeiro coa testa, hai que intuílo aí entre os píxeles. Este o segundo, balón en longo e boa picadiña ante a saída da porteira para batila. Os 2 goles na vitoria do Atlético Vilalonga 2-1 ante o Atlético de Madrid C, o equipo que agora dirixe Romina. E todo, claro, sabendo, pois isto. Este comunicado da Asociación de Futbolistas Españois, da AFE, que denuncia a precaria situación laboral que sofren a diario as futbolistas do Atlético Vilalonga, club xestionado, ollo a isto, polo Pontevedra Club de Fútbol. O comunicado é moito máis longo, o comunicado podedes ver o completo en calquera dos Instagrams de todas as xogadoras do Atlético Vilalonga que denunciaron tamén isto, incluso na propia AFE, que tamén o pendurou, o comunicado completo. Eu destaquei só algunhas partes, por exemplo, pois as que me parecen máis deleznables, as máis lamentables. No punto 3, corpo técnico, a directiva é perfectamente consciente da pouca capacidade de disciplina e profesionalidade da persoa que exerceu ata fai pouco o papel de primeiro adestrador, Edu González, chegando a estar o equipo durante 6 meses en preparación táctica, sen recibir mínimas instruccións nin solucións, tanto en partidos como adestramentos, xerando un clima de crispación entre corpo técnico e xogadoras, incluso entre elas mesmas. Outro punto que me pareceu moi clave e moi grave, o preparador físico non ten disponibilidade completa, o cambio de horario, non viaxa a todos os partidos, tendo que suplir o seu traballo outro integrante do corpo técnico. Cando asiste non pode levantarse do banquiño para cumprir as súas funcións e as futbolistas fan o seu traballo pola súa conta, como se fosen un simple grupo de afeccionadas na segunda federación feminina. E o último punto que destaquei, en repetidas ocasións o fisioterapeuta tampouco viaxa, tendo que ser atendidas cando chega o momento no terreo de xogo polos fisios do equipo rival, que non conocen, evidentemente, os seus corpos nen as súas lesións previas.
Eu non me meto en culpables, nin en non culpables, eu simplemente expoño o comunicado que fan as xogadoras do Atlético Vilalonga en conxunto coa AFE. Denuncian unha situación de precariedade laboral que coido que é para ter en conta. A partir de aí, ese é o punto, ese é o comunicado, e o certo é que gañar nunha situación así, pois para min complícase bastante. O segundo punto onde quero chegar é que no principio do comunicado pon club xestionado polo Pontevedra Club de Fútbol. Que pasa? Que o Pontevedra Club de Fútbol, ao principio da tempada, fai un comunicado no que di que chega un acordo para a xestión deste Atlético Vilalonga, que de Viaxes Interrías pasa a chamarse Atlético Vilalonga. Acontece isto do comunicado coa AFE e coas xogadoras, e o Pontevedra non saca un comunicado oficial explicando a situación. Simplemente, nun par de liñas no xornal Diario de Pontevedra, explica que eles non xestionan realmente toda esa institución e que teñen que aínda recabar todos os datos para poder tomar unha decisión. Xa está, non vou dar a miña opinión, eu simplemente expuxen o que hai, un comunicado, unha xestión do Pontevedra ou non xestión, nun principio de tempada parecía que sí, agora parece que non, o certo é que é unha situación que hai que corrixir porque as xogadoras do Atlético Vilalonga na segunda federación non poden seguir facendo o seu traballo, xogar o fútbol asalariadas nesta situación. Punto e xa está. E así está a clasificación na segunda federación femenina, 26 puntos ten o Atlético Vilalonga que rachou cunha mala xeira, moi mala xeira moi negativa, normal tamén coa situación que tiñan, pois conseguiu gañar en San Pedro, está agora mesmo a 14 puntos da posición de playoff do Athletic Club e pois 17 máis 3 son 20, 9 puntos por riba do descenso, así que pois, bueno, un pouco en terra de ninguén o Atlético Vilalonga. A ver, vou vos ler que estabades escribindo cousas polo chat. Nin que fora xornalista, menudo speech, que campo máis histórico dese de San Pedro totalmente. Iván Pucas, penso que a nova adestradora do Vilalonga, Romina, vai dar un bo cambio, se non xa veredes, gústame moito, e ademais é da casa, estaba na base do Atlético Vilalonga. Jatalín, no fútbol femenino sempre hai un rollos de todos os lados, eu non sei que pasa, pero que sempre se monten uns incendios da Virxe en todos os lados, non sei que pensar sobre este tema. Se todos os clubes xestionan mal, se todas as xogadoras montan líos, é unha mestura, pero que tantos anos e tantos clubes femeninos acaben así con estes incendios, non o sei. Non teño unha opinión formada sobre ese tema, sobre ese debate. Sí que podo dicir que se aposta, apóstase de verdade. Non se pode apostar de cara á galería. Iso é o que me refiro. E non estou acusando Pontevedra, que xa vos digo que non teño nin idea de se xestionan ou se deixan de xestionar. Ou se nun principio iban a xestionar, pero nun final non. Non teño nin idea. Simplemente digo que se aposta polo fútbol femenino para poñer a medalliña de que apostamos polo fútbol femenino, somos super inclusivos e apoiamos o fútbol femenino e por iso imos coller un club, aposta polo club, e coida o club, e dalle as igualdades de condicións que o resto de equipos. Nada máis que iso. E se faz promesas, como por exemplo xogar no mesmo campo que adestras que de erva natural San Pedro e non de erva artificial, despois tes que cumprilas, iso é así. Así que bueno, ata aquí o tema Atlético Vilalonga, Catarina Machado, que se estrea neste 11 galego número 109. E pecha o 11 galego Juanín Rei. Hai que aledarse, hai que estar moi ledos por Juanín, porque tivo un auténtico calvario, un auténtico pesadelo coas lesións. Un campeón galego UEFA viviu un pesadelo de 4 meses parado por unha lesión no cuarto metatarso. Importantísimo para os de Manuti recuperar a un dos seus capitáns que ademais foi vital esta fin de semana no triunfo por 0-2 nos Carrís ante o Barbadas. Imos ver o que fixo. Primeiro marca, bueno, a acta non lle dá el, pero non si, xogadón de Pablo Porrúa, que é unha injustiza que non estea con ningunha aparición neste 11 galego, e acaba rematando Juanín. Pablo Porrúa merece, vamos, dende aí xa semanas estar neste 11, pero por unhas cousas ou outras, pois aínda non. Este é o segundo, gol de Ángel Landeira, o centro é de Juanín, así que gol e asistencia. O certo, vendo os vídeos, vendo o resumo do enxogo, non teño claro nin que marque el o primeiro, o sea, el remata, pero a acta dalla a Justiniano, non sei a quen hai que darlle o gol, e no segundo, eu tampouco, por máis que o vexo, teño nada claro que sexa de Ángel Landeira o remate, a centro de Juanín do saque de Curruncho, pero bueno, a acta sí que lle dá o gol a Ángel Landeira, para nós Juanín marcou e asistiu, ese é o resumo do conto, aí está, o centro de Juanín e o gol de Ángel Landeira. Son vídeos sacados da canle de YouTube do Estradense que xa vos dixemos, xa vos repetimos que está facendo un grandísimo traballo nas redes sociais
as fotos de Jesús Figueroa son unha auténtica animalada e ademais pois fan aí ese contido tamén nas redes sociais na canle de YouTube. Grazas George Dez por ficar coa bola. Así quedou o 11 galego 109, Adri Tielas o voador na porta, Javi Rodríguez por 2, Iago Quintairos, Pablo Rodríguez liña defensiva, José Ángel de pivote por diante de enganche, ainda que foron dianteiros, José Ramón e Hugo Matos, protagonista do bazo de xornada con el globo de la abuela. Unha banda para Rachudiz, a outra para Rodri Parafita, xogador exalta da xornada, Juanín Rey e Cata Machado na punta do ataque. George Dez di CL9. Quen é CL9? Quen é CL9? E antes de que votedes polo mellor adestrador ou adestradora da xornada, temos que falar dos destacados. E temos vídeos. Empezamos, comentámoslo antes, polo Fungueirolo. Ai, non empezamos polo Fungueirolo, empezamos... Ah, non, están cambiados de orde, Imos de menos a máis, de menos espectaculares a máis espectaculares. Golazo de Xián, na preferente sur en Santa Mariña. Mirade que carreira, cabalga como se fala un rapaz, que dicía Miguel Román naquela narración en Copa do Rei. Golazo de Xián na vitoria do Choco por 2-0 ante o Atlántida Matamá. Carlos Martínez, Portonovo 2, Cambados 2. Auténtico chirlo dende a frontal, espectacular. Era para entrar no 11, pero Cambados acabou empatando dende o punto de penalti, 2-2. Golazo golazo de Carlos Martínez. E agora si o Fungueirolo recupera a mesma bola, Alex Delgado, que ademais volvía de lesión no Betanzos. Unha tempada moi complicada. Mirado que fai no Couto para empatar 1-1, tremendo. Alex Delgado, golazo, golazo criminal de Alex Delgado, do futbolista do Betanzos, finalmente no Couto 1-1, pero é un... Miña nai, tremendo chirlo. Non sei se Sampaio pode facer un chesquiño máis, non o sei, pero son 3 goles espectaculares. Eso sí é un chirlo. A ver, este de Xián a min gústame, unha cabalgada moi boa. É certo que a defensa do Atlántida Matamá non é a máis expeditiva do mundo nesta acción, e marca o gol Xián. Despois o de Carlos Martínez pareceme un disparo tremendo dende a frontal, aquí. Ademais colle como unha comba que sube e baixa moi rápido para poder entrar por prácticamente toda a escadra, e despois ese a min gustoume do Ourense Club de Fútbol e Fortuna tamén, sí, a verdad que foi un moi bo gol tamén de Alex Gil. Ollo como anda o Ourense Club de Fútbol, que saído do descenso, e mira que pintaban moi malas cousas. E pechamos os destacados con este gol de Alex Delgado, é un gol criminal. Ese de Carlos rebota na defensa, pois non o teño nada claro, que rebote na defensa. Non o teño nada claro que... Uf! Ti dis que rebota na defensa? Ui, non o sei, Pode ser que toque no defensa e por iso colla esa comba cara arriba, pero non o teño tan claro, Non o teño eu tan claro. George dicía Cristian Liñares, falamos del no empate entre o Montañeiros e o Sigüeiro, que deixa a distancia na preferente norte co liderado 5 puntos aínda, pero nos empates non adoitamos meter a ninguén no 11. Estivemos con el o xoves, é un auténtico fenómeno bo de Cristian Liñares, está facendo un papelón co Sigüeiro, pero cos empates non adoitamos decantarnos polo 11 galego. Adestrador da xornada, vou ir poñendo en quisa no chat, aí a tedes, 3 minutiños para votar. Primeiro candidato, Italiani, como me mola a foto, é tremenda, é tan galega. Fran Alonso ou Willy Alonso comparten apelido. Por partes, Willy Alonso, Lalín gañoulle 2-1 ante o Santirso. Démoslle paus en Fica coa bola, non a Willy Alonso en sí, senón a ese troco de timón dun Lalín que estaba en playoff e que despois do Nadal, pois, bueno, houbo troco no banco e a situación de Toño González, etcétera. Perdeu a xogadores importantes como Brais Pedreira ou Santi Garrido, pero o certo é que gañarlle o Santirso, que eran 2 candidatos ao playoff, pois é importante, así que Willy Alonso está na votación de mellor adestrador desta xornada. Fran Alonso gañoulle de por a banca 2-1 ante Real Sociedade. Ou Italiani, o grandísimo Italiani, o arquitecto do equipo de amigos, volveu marcar 2 tantos o amigo Miguel Freiría, que non sei por que non pasou polos micros de Fica coa bola aínda, porque o certo é que outra campaña espectacular do bo de Miguel Freiría. O Valladares que volveu gañar, que está pois lonxe do descenso. Gañou unha Gándara por 2-0, se non me trabuco, 2-1, perdón, ante o Noia.
Mi madriña que hoxe non saia Claudio Giraldez con sustos no descanso aposta por Ferlo e Willy remontar un 0-2 a 3-2 ante o Betis. Xa bueno, pero tamén o planteamento inicial con Mella Torrada con Marc Roca Pellegrini, quero dicir, hai que telo todo en conta. E xa metimos a Javier Rodríguez e con estes tres opcións de adestradores pois variamos un pouco dos 11 protagonistas. Así está representado pois o Valladares, o Depor a Banca e o Lalín, que non entraron con xogadores no 11 galego. E que está máis pensado do que pensades, está máis pensado do que pensades. Digo bolo de verdad, está máis elaborado do que se pode pensar. Así que nada, tedes a enquisa aí no chat para votar, pero de agora vai gañando Fran Alonso, Deportivo Femenino, cun 57% dos votos. A mí en que equipo de amigos tírame moito, eu votaría por Ita, xa vos lo digo. E quedaronme o resto destacados, así que podo ir contándoos agora, que non dixen o resto de destacados. A ver, golazo de Alex Gil para decantar o derbi no Ourense Club de Fútbol 1, Celta Fortuna 0. Para par, o coruñés que marcou 2 no triunfo do Talavera no grupo quinto da segunda federación. Freiría con outra dupla no Valladares, Goitia no Alondras, que gañou 0-2 nas Somozas, Sebastián Salgado na goleada do Pontevedra B 1-5 ante o Rápido de Bouzas, Omar Conte e Robert Pastoriza no Moaña, que deu a badalada 3-2 ante o Barco, Vítor Pereira, que marcou no triunfo do Berín, e despois coido que marchou lesionado, así que si é así, pois unha aperta dende aquí, Eloi Díaz do Sofán con 2 goles, e os Adris do Lemos, para gañarlle 2-1 o Miño. O último gol de Adri tedes que velo porque é moi curioso. Está en tv.gal, tamén no seu Instagram, aí nos resumos que van subindo en redes sociais. É como que marcha por fora, dá un pase atrás e o balón vaise coando, peta no pau e entra. É tremendo, é un gol rarísimo, pero bo gol, 2-1. Paredes un político en campaña. A ver, que di? Gañou Fran Alonso, por certo, en Quisa. Que dixo Catalín? Paredes un político en campaña, trileiro do carallo. Eu votei por Ita, moito mérito do Valladares, estou de acordo. Raña, Davicillas, di. Raña, Dios, non me sai, non entrou. Entrou Pablo Rodríguez, do Payo Saco. Así que... Fran Alonso non. Ita e Willy Alonso fora. Fran Alonso, adestrador deste 11 galego número 109, un 11 que quedara así: Adri Tielas, Javier Rodríguez, Iago Quintairos, Pablo Rodríguez, José Ángel, José Ramón, Hugo Matos, Rodri Parafitas, Rachu Díez, Cata Machado e Juanín Rei. Algo máis, compañeiros? Senón, despedímonos despois de 1 hora e 37 minutos de directo. A ver se pa semana pode estar Antón Vieites aquí conmigo para non deixarme a gorxa, que vivo dela, ainda que non o pareza, vivo dela. Así que nada máis, vémonos. Grazas por estar aí unha noite máis. Jatalim, Iván Pucas, os habituais, por suposto, e a xente que se vai animando tamén a acompañarnos cada luns, que enriquecedes o 11, claro que sí. Dalle, Antón, unha aperta da miña parte, feito, dareilla. E nada máis, vémonos no vindeiro vídeo ou directo de Fica coa Bola. Grazas. Sorte para Antón no TFG, claro que sí, que saque a carreira.